Galego latinezko hizkuntza da, alegia romanikoa, eta Galizian hitz egiten dugu galego, baina baita ere mugako probintziak, Asturias eta León, Obierzo, eta gero kanpoan, Amerikan, batez ere Argentinan, Mexiko eta Uruguai, eta Europan Alemania, Suiza, Frantzia, eta Espainian, batez ere Euskadian, Katalunian eta Madrilen. Erdi Aroan, galego bere izena zen galego-portugues, porque galego eta portugues hizkuntza bakarra ziren. Bai, baina gero 1400 inguruan puskatu ziren eta bi hizkuntza agertu zen. Bi estatuak desberdina zegoen, portugues Portugaleko erresuman eta galego Leoneko erresuman. Eta bere dekadentzia hasi zen momentu honetan, porque bigarren hizkuntza bihurtu zen, eta gaztelania ofiziala eta galego ez. Baina Erdi Aroan hasieran dizdirako garaia bizi zen eta era la lengua culta de la corte. Erregeak galego hitz egiten dute, Alfonso X el Sabio idazten zuen galegon. Baina, bueno, gero 9. mendealdean mugimendu bat, el resurgimiento, saiatu zen galego hizkuntza reibindikatzea, idazle oso garrantzitsua dira momentu horreta, Rosalía de Castro bezala. Baina gero frankismoarekin berriz, bueno, pues ilun garaia hasi zen berriz, eta debekatuta zegoen galego hitz egitea, eta bakarrik etxean erabili ahal zuten galego hitz egitea, eta bakarrik landare inguruan, en el mundo rural, se conservó. Eta horregatik, jendea konektatzen hasi nintzen galego baserritarrako hizkuntza, baino despectivo, como lengua de paletos, de gente de pueblo, eta zoritzarrez gaur egun sentimendu hori oraindik jarraitzen dute persona bakoitzarentzat. Eta hizkuntza normalizatzeko politikak ez laguntzen ari dira. Núñez Feijóoarekin desastre. Desde que él está, adibidez, oposizion gehienak galego ez da beharrezkoa. Bakarrik mérito bat da, baino ez da beharrezkoa. Eta, bueno, incluso en las oposiciones de educación intentaban que no fuera obligatorio. Azkenean ez, baino, ahí están. Gero, ikastolan, galego eta erderaz erdibanatu irakasgaiak, baino erdibanatu
txarra da, porque gutxienean dagoen hizkuntza espazio gehiago behar du, eta azkenean ez da igualitario. Eta horrez gain, ezoan, bueno, zientziako irakasgaiak legearen arabera erderaz egin behar dute. Eta ezoan hay más asignaturas de ciencias, orduan no completan los cupos eta galego espazioa galtzen du. Eta, bueno, zientziako irakasgaiak bakarrik erderaz zergatik, porque es un desprecio hacia nuestra lengua, pero que, mira, se me ponen los pelos de punta, porque es como el sentimiento de inferioridad que tiene la gente por hablar gallego, eso no le ayuda a nada, es como behiak hitz egiteko ondo da galego, baino ekuazion bat esateko edo garrantzitsu gauzak ez. Prestigio completo. Prestigio eta, bueno, no sé, es increíble. Eta, bueno, gaur egun etorkizun txarra dauka, datuak txarrak daude, hamarkada batean, los niños que no hablaban nunca en euskera eran solo un 30% y ahora han pasado un 45%. Eta en la década de los 90, el 62% de los mayores de 15 años de la población gallega bere ama hizkuntza galego zen, eta gaur egun bakarrik 82 de los 90 ahora. Horregatik, bueno, nik espero dut gobernu aldatzea eta dena hobetzea, baina espero dut ere bai berandu ez esatea. O galego é unha lingua romance, provén do latín, pero ten tamén influencia preindoeuropea eta celta tamén, estou mesturando todo, celta tamén, por os povos que estaban antes dos romanos. Tuvo unha época de esplendor ao principio da Idade Media. Os reis falaban galego, era o idioma culto, chamábase galego-portugués, existía no reino galaico-portugués que comprendía máis ou menos Galicia e o norte de Portugal. Pero logo, ao redor do ano 1400, coa división que se fixo co reino de Portugal e Galicia ao quedar dentro do reino de León, pois apareceron dúas linguas que foron evolucionando de maneiras distintas, entón pois aí empezou a diversificación, digamos, das dúas. O galego aí pois considerase un pouco o comezo da súa decadencia porque pasou a ser unha lingua de segundo grao, pois o castelán era a lingua oficial, bueno, na época, no século XIX máis ou menos, despois de anos escuros, houve un movimento moi importante que se chamou o Rexurdimento, que tentou recuperar a lingua galega, e aí apareceron poetas moi importantes como Rosalía de Castro, Curros Enríquez, Eduardo Pondal, puxeron o galego pois en pé. Estaban facendo un traballo moi bo, estábase todo recuperando, pero, bueno, chegou o franquismo e pois todo se veu abaixo, o galego foi prohibido, quedou reducido solo o seu uso na casa, nas zonas rurais, estuvo a punto de perderse. Pero, bueno, logo, a comezo dos 80, dos 80, empezou a mellorar un pouco,
pero os últimos anos coas políticas de Alberto Núñez Feijóo está indo a pique total, as súas políticas de normalización lingüística non existen ou prácticamente ou son malísimas, non sei que é o que fai, quitouse a obrigatoriedade do galego en moitísimas oposicións e logo no ámbito da educación incluso estaban pedindo que non fose obrigatorio ter galego para ser profesor en Galicia. E claro, bueno, as materias están divididas metade en galego, metade en castelán. Eso, claro, tampouco é igualitario, pois a lingua minoritaria debería de ter un pouco máis de axuda e de poder para que realmente haya unha igualdade. Bueno, logo tamén parece ser que dende a LOMCE puxeron que, por lei, que as materias de ciencias tiñan que ser en castelán. E isto, pois, é terrible, porque isto xa para o sentimento de diglosia que ten a xente de inferioridade e todo isto, porque ocurre unha cousa moi curiosa que non pasa aquí en Galicia. Ali hai pais que entre eles falan en galego e os nenos falanlle castelán, porque claro, castelán é mellor. Eso pensan, sabes? Castelán é, pois vaiche abrir máis portas, non sei, é así. Entonces, pois este sentimento ten que se traballar cas políticas de normalización lingüística e non se está traballando. Entonces, pois, bueno, non fixemos máis que perder falantes, hai un dato escalofriante que é que na década dos 90 o 62% dos maiores de 15 anos en Galicia comezaran a falar en galego, o sea, a súa lingua nai era o galego e agora só o 42%. Iso xa o di todo. Entonces, bueno, pois está aí a piques de morrer. E bueno, eu fago todo o que podo. Eu ao meu fillo falolle galego. Bueno, nik Galizian beti galego hitz egiten dut. Nire familian gure hizkuntza galego da. Baina nire ilobak, txikiak dira, bere hizkuntza erderaz da. Eta ez dakit zergatik, porque denok galego hitz egiten dugu. Nik uste dut ikastolatik. Uste dudala ikastolatik. Eta, bueno, galego nire hizkuntza materna da eta horregatik ikasi nuen eta erderaz ez dakit al mismo tiempo. Bai, orain euskera ikasten ari naiz, bai. Nire 3. urtean da euskaltegian, orain B2an nago. Eta, bueno, a ver, en Galicia no meu pobo sempre falo en galego porque a miña familia é galego falante, bueno, o galego aprendino na casa, pero o castelán, pois, eu que sei, a televisión, sempre hai xente que fala en castelán, o entorno, na escola tamén, porque ao final temos tamén asignaturas en castelán, bueno, fun aprendendo as dúas ao mesmo tempo. E nada, falo galego, castelán, e agora, bueno, tamén falo inglés, e agora estou aprendendo o euskera, pois porque vivo aquí.